eu agradezo á Confederación porque que sufraga casi a totalidade desta obra, porque, vamos, o noso concello, non son un concello modesto, pequeno, nós temos un presupuesto anual de 1.100.000 euros. Sufragar esta obra completa, pois a nos levaríanos o presupuesto, a mitad do presupuesto dun ano. E claro, quedaría o concello totalmente, vamos, sin fondos para poder facer dar os seus servicios aos veciños. Nos un concello ten 28 povos, e claro, non temos que dar servicio, moitos kilómetros de carretera, onde hai que mantelos e sufragar esta obra, como dixo o presidente, que sobrepasa máis do medio millón de euros, pois, bueno, pois non é. Bueno, isto é como ben dixo, xa desde que esta ponte deteriorouse a finales do 19, e, bueno, sufriu varios retrasos nos seus trámites administrativos, tamén dos presupuestos. Bueno, o noso goberno, cando entramos no 2023, porque no primeiro momento, un dos temas que tiñamos que solucionar era a ponte, que estaba dos povos, que estaba o Seixo e Barxa, estaban incomunicados. Non só afectaba os dos povos, tamén afectaba unha liña de transporte de rapaces que baixan o instituto á rúa. Entonces, desde o primeiro momento puxémonos na labor para sacar adiante esta obra. E, bueno, xa vemos que está a maquinaria traballando, e, bueno, como dice o presidente, a ver se para finales do verán xa podemos circular, os veciños do concello xa poden circular por aí.